Bueno, en primeiro lugar, agradecer a Gondomar.tv que nos hayan invitado a participar neste debate sobre o estado do acueducto de Gondomar. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame falar dos accesos, non? Dos tres accesos que hai, dous están completamente tapados polos fentos, polas silveiras, e o terceiro, que é o punto da polémica, podemos ver como restos de obras do que o goberno, se non é partícipe directamente, é copartícipe. O problema do acueducto non é tanto un problema de non arranxalo por non ter cartos ou por necesitar un investimento moi alto, de xeito que se vamos ali podemos observar que apenas con cortar os fentos, adecuar un pouco o lugar, estaría ben, non? Por outra banda, unha vez chegas ao lugar, ademais dos accesos deficientes e tamén o vertido de escombros, temos que ter en conta que tanto o acueducto como o río están cheos de residuos, de vertidos, bolsas plásticas, bolsas de patatillas, etcétera, etcétera, non? Penso que non se require un investimento moi alto para solucionar este problema. Nós pensamos que máis ben é un problema de vontade política. Xa o viñamos recalcando nas eleccións. Gondomar non é un pobo que precise de grandes investimentos, sí que precisa dun mantemento. Estamos nunha localización adecuada para o turismo rural, para fomentar unha economía e xerar unha riqueza responsable co entorno no que vivimos, non? Por isto, pensamos que o problema radica na falta de vontade política. Por que tamén? Pois porque tras un ano de demandas continuadas, de tratar tanto temas como medio ambiente, como o tema do transporte, as últimas reunións co alcalde tratando o tema da democracia participativa, vemos que non hai unha vontade tampouco a levar iniciativas que non sexan propias do goberno e que ademais as prioridades do goberno non van a estar nin no medio ambiente nin no cuidado do patrimonio, quizáis porque tampouco directamente non dan beneficios demasiado grandes, non? Basicamente por isto pensamos que se debe invertir en xerar riqueza de forma responsable e respetuosa co medio ambiente e co contorno. E que neste caso, como noutros, o principal problema radica na vontade dos políticos de Gondomar en mellorar o aspecto do pobo. Sen máis, polo de agora, moitas grazas a Gondomar.tv outra vez por solicitar a nosa opinión. Esperamos que esta campaña de Gondomar.tv sirva tamén de algún xeito para presionar e activar a política en Gondomar. Moitas grazas.